Ola a todos, imos iniciar o relato desta noite aquí con estas maravillosas vistas da parroquia de Seixalbo, porque foi aquí onde naceu o grupo Castro Floxo. Estamos falando de alá de mediados dos anos 70. Eran un grupo de mozos e de mozas que querían bailar e tocar. Poñíanlle moita ilusión, moitas ganas, pero pouco rigor. A xente dicíalle, sodes moi riquiños, pero facédelo bastante mal. Entón decidiron que tiñan que arreglar aquilo. Entraron en contacto con xente maior, foron de recollida e escoitaron os consellos dun home que sabía moito diso, porque era un dos etnógrafos máis importantes que tivemos. Estamos falando de Xaquín Lorenzo, Xocas. Entre uns e outros conseguiron que Castro Floxo fose medrando e agora, pois máis de 30 anos despois, son un dos referentes da música e da cultura tradicional non só da provincia de Ourense, senón de toda Galicia. Hoxe imos estar con eles e imos coñecer algunhas das actividades que organizan. Por exemplo, espectáculos folclóricos, certames internacionais, teñen publicacións e organizan cada ano unha romería maravillosa, unha romería como as dantes, é como unha viaxe no tempo. Imos a Vilanova dos Infantes e vemos como o lugar se transforma. Aparecen artesáns, taberneiros, pulpeiras, queixeiras, nenos xogando, músicos por todas partes. É precioso. Esa é a nosa proposta de hoxe. O grupo Castro Floxo e ir de romaría. É ou non é chulo? Vindes? Aquí é onde se celebra a romaría. Vilanova dos Infantes, un lugar con moita historia. A proba é que ten ata castelo. Aínda que sempre se dixo que, sobre todo, esta terra era de vós zapateiros e vós músicos, dous gremios que antes había por toda Galicia. Por iso, hoxe aquí podemos atopar artesáns e visitantes procedentes de todos os recunchos, todos dispostos a percorrer a Romería Raigame, que cada ano no día 17 de maio fai revivir estas rúas. E a quen se lle puido ocorrer facer algo tan fermoso e tan divertido? Pois os componentes do Grupo de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, uns auténticos jabatos que levan máis de 30 anos recollendo e espallando todo o saber da cultura popular. Fano, por exemplo, a través da prestixiosa revista etnográfica Raigame ou a través dos obradoiros e das clases cos nenos que soñan con formar parte algún día do grupo dos maiores, Castro Floxo. Eles son os que organizan a festa e os que traen os artesáns e os máis de 20 grupos que participan en todas as actividades. Un esforzo tremendo, sí, pero para eles a romería Raigame é un motivo de orgullo, a meniña dos seus ollos. Retomar a vida de antes nos povos, que había bullicio, había vida, salías polas calles, os nenos estaban xogando na calle, os vellos salían, falaban, os traballos eran comunitarios, había comunicación entre uns e outros, e hoxe eso perdes. Entón, un pouco en Vilanova queremos recuperar un pouco ese sabor, así que deixan a vida de antes. Ti que botas máis de menos, Xulia? Home, boto moitas cousas de menos, pero o que boto moito é a perda da humanidade. Antes pasabas, saludabas, e se tiña algún problema contábacho, se tú necesitabas axuda ilábacho, quer dizer que había máis humanidade, máis comunicación. Creo que me fales da romería. A romería que facedes cada ano, podo Día das Letras Galegas, dixéronme que xa non a promocionades, ou promocionádela pouco, porque ten un éxito tremendo de público, refírome. Digamos que, vamos a ver, para sintetizar en poucas palabras, a definición en síntesis, en esquema do que é o noso traballo, da nosa ideoloxía, da nosa maneira de ver das cousas e dos nosos obxectivos. Nós tamén temos un obxectivo, o de pasalo ben nesta festa auténtica, a que, como vedes, acoden miles de persoas cada ano para divertirse agora como se facía antes.
O lugar é perfecto, pero por que Xulio Mariló e os mozos do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo elixiron Vilanova dos Infantes para organizar esta romaría? Pois hai varios motivos. En primeiro lugar, polos veciños, que hoxe se volcan totalmente ca romería e ceden os baixos das súas casas para que se instalen os artesáns. Iso, ademais de manter as vivendas e as rúas co aspecto incrible que vedes. Isto é toda unha lección de coidado do patrimonio, sen teorías nin experimentos. O que vemos é pura práctica do que significa o respeto ao contorno e a nosa historia. E diso, Vilanova dos Infantes, xa vos lo dixen, ten moito. Tradicionalmente foi terra de vos músicos e vos zapateiros. Usábanse solo e exclusivamente para traballar, para agricultura, para andar con eles, non había outra cousa. Agora úsanse moitísimos para grupos de baile, para gaiteiros. Levo moitos anos traballando nos zocos, toda a vida. 72 anos que teño, casi nada. En artesanía perdeuse moito, moitísimo. Hai cousas que non volverán, ou tardarán moitísimo en volver, sí. Eu teño 3 fillas que están aí, precisamente, están aí vendendo e na casa traballando. O sea que estamos a familia completa. Así non se perde a tradición que houve na casa toda a vida. Estou contento, orgulloso por haber sido zoqueiro. Algúns dicen que lle dá vergonza, ou lle dá vergonza que lle dá pena ser o que foron, a mí non. Ao contrario, sí. De pueblo en pueblo, fines de semana. Oliverio de Queixoeiro e o seu fillo pertencen a unha linaxe de ferreiros da Fonsagrada e acudiron ao chamamento do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo sin pensalo. Eles saben moi ben o difícil que é ser ferreiro no século XXI, pero lévano con moito orgullo. Bueno, antes había case na aldea que non había un, había 2. E agora, en total, quedamos 3 ou 4 nomás. Toda a vida traballei con isto. Antiguamente non había máis coa fuelle. Os ferreiros era o que tiñan, fuelle. Non é que sea difícil, pero bueno, hai que ter ainda ben imaginación a sacar, porque moitas veces hai traballos que hai que sacar da cabeza. Eu estou máis a gusto aquí que en calquera sitio, que nunha festa. Este é a danza gremial de Vilanova dos Infantes, a dos zapateiros, pero os bailaríns que vedes non son nin zapateiros nin os compoñentes do grupo Castrofloxo. Algúns son os propios veciños de Vilanova, que se uniron así aos moitísimos grupos que viñeron á romaría. Esta é unha danza gremial e antigamente estas danzas só se podían bailar nunha data concreta. Esta bailábase o 15 de setembro. Como só se podía ver unha vez ao ano e estivo a piques de se perder, xa podedes imaginar o que ten que ser para os máis vellos do lugar volver a ver os danzantes de Vilanova vestidos de branco bailando na Praza Maior. En que ano empezaste? 75, 76? Sí, no 77 foi cando se creou oficialmente, Castrofloxo. Exacto. E cal foi a primeira actuación de Castrofloxo? As festas do pobo, creo recordar. As festas do pobo, despois No San acordo Juan. unhas en Cea, Sí, na saleta. na Saleta, sí. A mí dixeronme que alguén vos dixo, neniños. Non o digas, por Dios. Sí. Houve un momento no que eles tiñan moita intención, pero pouquiño rigor en aquel non momento. sabíamos nada. A cuestión é que vos dicían, sodes moi riquiños, Moi guapiños. moi guapiños, pero facer moi ben. Que vos dixo eso? Que vos dixo esa dura realidade? Non nos dixeron non nos facedes ben, facedelo moi mal. Fora Anxo que nos Anxo, dixera. era un amigo da familia. Era un amigo, Sí. unha persoa que tiña un certo criterio. Está moi ben todo o que facedes, tedes moita vontade, pero non sabedes de que vai o tema. Vade onde a quen tendes que ir. E nos encamiñou, nos dixo, tendes que ir falar con Xocas. Como contactastes con él? Como... A raíz diso, viñemos unha tarde aquí, sí. Chamamos por teléfono e nos dixo, veñan cando queiran. E así foi. Íbamos por mellor, facíamos unha actuación, e entonces iban aparecendo cousas, e co que encontrábamos, levábamos a ir. El nos foi abrindo os ollos en cada un dos puntos que nos lle preguntábamos. E entonces, claro, falábamos absolutamente de todo. Como él era un pozo de saber e tocaba todos os puntos. E puntos. entonces dábanos unhas clases. Desde logo tiveron un mestre de luxo, porque Xaquín Lorenzo foi un dos etnógrafos máis importantes de Galicia, capaz de plasmar nos seus estudios toda a riqueza e todos os matices da cultura tradicional.
Traballou xa en 1941 neste documental sen precedentes sobre o carro. Era observador e respetuoso ca xente que entrevistaba, falaba cos maiores e todo o que aprendía deles apreixaba nos escritos e nos libros para que toda aquela sabedoría chegara ata nós e máis alá de nós. El foi o primeiro presidente do patronato do Museo do Pobo Galego no ano 77 e a el se lle dedicou o Día das Letras Galegas no ano 2004. Para os que tiveron a sorte de traballar con el como a Xulio e Mariló sempre será o seu mestre. De feito, seguindo as súas indicacións, eles mesmos gravaron estas imaxes. Foron aqueles anos nos que se lanzaron a investigar polas aldeas a finais dos anos 70 e atoparon xoias como os bailaríns de Liñares. Aquela xente acariciaba o suelo cos pés e facían filigranas, pero sutilmente, con cadencias, os homes sacaban os puntos. unha... Nós non sabíamos aquilo de que o home sacaba os puntos, que a muller seguía, que a muller era máis sumisa. E ver aquilo, ver os homes con aquela gracia, con aqueles movementos, e as mulleres seguindo tan acompasadiños, tan igualiños, nos decimos, pero isto, o sea, que nos deixou descolocados. E entón, despois, claro, nos falamos e dixemos, mira, por favor, podíamos enseñar isto? E os homes quedaron tamén, extrañábanse de que alguén de xente nova que lle pediran que nos enseñaran aquilo, e dixeron que encantados. Recopilábamos todo o material, pasábamos por a casa de don Xaquín, e lle comentábamos, e claro, estábamos, descubrindo un mundo novo, pero dun xeito, porque claro, cando lle contamos isto, ele mostrounos o cantigueiro da baixa limia del, e dixo, pero aquí que hai material para facer un libro. Efectivamente, logo, ese sería o primeiro volumen do cancioneiro que nos editamos da provincia de Ourense. Pero ademais do cancioneiro, Xulio, Mariló e os compoñentes do Centro de Cultura Popular publicaron outros textos como Guías de Danzas ou a prestixiosísima revista de etnografía Raigame, da que, por certo, están orgullosos. Levaron a cultura máis alá dos libros, reproducirona nas rúas e en escenarios de todo o mundo que xa veterano grupo Castro Floxo. Seguramente don Xaquín estaría tremendamente orgulloso destes alumnos aventaxados que co tempo tamén se transformaron nuns mestres do século XXI. Mestres que traballan por un obxectivo, que os rapaces aos que lles aprenden saiban mirar cara atrás, pero tamén cara adiante, ca mente ben aberta ao mundo. O meu papel principalmente é aprender de xente como Mariló, Xavi, Manolo, que son os que me levan dando clases desde pequeno. Despois de aprender, poder eu tamén ensinar a xente para que coñeza que hai un mundo moi amplo detrás nosa que non nos damos conta de que existe. Sentir de todo. Do que chegan a pensar os nosos avós, das tradicións dos avós, de ir a cantar, a tocar, os fiadeiros, o serán, todo eso genial. Os meus compañeiros de clase, os cos que ando normalmente, están máis metidos noutros rollos, outro tipo de música, gustalle máis o pop, o rock, quizáis. A min tamén me gusta, pero claro, eu estou máis nesta movida que é o que a min me enche. Onte comía na erva e hoxe toca que rabea. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Liñares xa ten a zona, Liñares xa zona ten, Liñares xa ten a zona de cantar e bailar ben. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. E as mociñas de Liñares cantan e poden cantar e que ten a Santa Isabel é a entrada do lugar e onde dormirás, morena, onde dormirás, entre hierros y cadenas prisionera está. Como Adán os labradores, con el sombrero en la mano, muy buenas tengan, señores, onde dormirás. A verdade é que dá gloria oílos cantar. E fixéstervos que tanto elas como o resto do grupo Castro Floxo non van vestidas iguais. Isto é lóxico se pensamos que antigamente cada un tocaba e bailaba co que tiña. E a teima do grupo Castro Floxo é manter cada detalle. Por iso cada un ten o seu traxe distinto. Pero claro, isto é posible se hai que nos faga.
Para iso existe o Obradoiro de Teares, que tamén pertence á asociación. Son os que lle fan os traxes aos bailaríns. Sabedes, aquí todos aproveitan o tempo. Os pais levan os fillos ao baile e quedan no centro para relaxarse con algo tan agradable como traballar cas mans facendo algo fermoso. Teño unha nena que está bailando aquí na escola de danzas e de paso pois aproveito para estar aquí pasando o rato e ademais que me gusta moito o telar. Estás aprendendo e recuperando as cousas antigas que miña abuela tamén facía. As colchas, as sábanas, ponnos outra vez os materiais nobles. Tú pensa que antes a xente que tiña problemas de piel o que utilizaban eran liños, incluso as vendas estaban feitas en liño. Entón, volver a recuperar eso para casa, volver a recuperar, pois é unha iniciativa boa. Entón, a xente vai empezando outra vez a valorar todo eso. E a mellor forma de valoralo é vendo, por iso que fan no Obradoiro traen o Día da Romería Raigame, para mostralo, igual que o resto dos artesáns que acoden aquí encantados. Cada quen mostra o que sabe facer, e sempre son cousas que non se aprenden nos libros. Pezas feitas con moita paciencia e moita paixón, porque cada obxeto dun artesán é unha pequena xoia con moitas horas de traballo detrás. Pois isto era un artiluxo que se utilizaba hasta hai por aí 50 anos nas aldeas e 100 nas ciudades para levar agua para casa desde as fontes, cando non había agua de traída nas casas. As sellas son obxetos que agora non se utilizan como antes, e menos mal, porque o certo é que é mellor telas como obxeto decorativo que cargar con elas de arriba para baixo. Aínda así, os selleiros seguen as facendo como sempre as fixeron, cada un ca súa asignatura, deixando nelas o seu selo de fabricación persoal. O primeiro que facemos é un dibuixo, un diseño. Sobre ese diseño podemos calcular a altura que queremos que teña, o diámetro maior da boca, o diámetro do fondo, podemos calcular tamén os litros que queremos que leve, e dependendo das necesidades de cada individuo, así se facía o balde á medida deseada. Os homes que naceron do 1925 para atrás do Rosal, máis do 90% todos pasaron pola tilleira. Eu fui tilleiro en España, en Madrid, en Zamora, en Valladolid, en Lugo, e aquí en Ourense foi onde me perdín máis. Porque aquí traballei pola miña conta cerca de aquí. Hai que saber cortar, que isto que estou facendo eu aquí, tender que o que fai aquel rapaz ali, logo encañar, pero a clave principal do ser boa tella é o cocer. Isto é terra que non debe de ser ercilla. Isto é terra, dicimoslle terra vegetal, que a secamos e tamizámola para que axuda a elaborar, que non se pega aquí no banco. Ten este sistema, este. Estábame preguntando si anda por aí outro, onde eu vi un delito. Non se llevó a eso, non entró yo a Benito. Oh, Benito de Mono. Tenderón. Non te me pases a raya, Benito trouxo chaleco, e trouxo casco menos talla. Ese baño, ese para que sea máis bonita. Eu de 13 anos, xa salindo Rosal, hasta Pereiro de Aguiar, a pé, para traballar nunha tilleira. E aos 5 meses de temporada, desde Pereiro de Aguiar ao Rosal, a pé. Había que ser somente iso. E logo chegar á tilleira e traballar o mínimo de sol a sol, que lle dicían, pero era máis ben de estrella a estrella, sabe?
señores, nenos, nenas, damas e cabaleiros, vello peregrino que vai camiño de Compostela para purgar os meus moitos pecados, pecados de pensamento, pecados de palabra, pecados de obra e pecados de omisión. Borrifar o meu amor, a derreis cada bilhete. Ai, oh linda, eu hei de te amar, de dia ao sol e de noite ao luar. Ai, oh linda, eu hei de te amar, de dia ao sol e de noite ao luar. Ó loureiro, ramalhudo, vou rifar o meu amor, a derreisca da canudo. Ai, oh linda, eu hei de te amar. A cultura galega é só unha pequenísima parte das que hai polo mundo. Esta é unha das ideas coas que traballan no Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. Por iso o Día da Romería chaman a grupos de outras partes do mundo como estas cantareiras portuguesas de Lorbao. Ademais disto, cada ano en agosto organizan as xornadas sobre folclore internacional e traen a Galicia grupos de música tradicional de todo o mundo. Decía Xaquín Lorenzo que se coñecemos o noso entenderemos mellor outras culturas e seremos máis tolerantes e respetuosos cos demais. Personalmente, unha das cousas que máis me satisface é coñecer xente. E o mellor non só daqui do noso país, vas a un festival fora e pasache o mesmo. Porque ao final non somos tan distintos, non? Estás no mundo do folclore e daste conta de que o folclore, a cultura popular, é moi similar. Un labrador é o mesmo aquí que é o mellor en Ucrania ou en Hungría, ou non hai tanta diferencia. Vives da mesma maneira. Exactamente. Como apreciades vos que está a saúde da música tradicional en xeral? Hai algunha diferencia con respecto a aquí? Non sei, coidase máis, menos, mantense mellor? En Polonia, que vamos a ir este ano, tenen un arquivo de todas as recolleitas e todos os feitos, xa teñen escrito para que todo o mundo pode acceder a él. Aquí ainda vamos un poquinho máis, estás empezando, creo, a traballar así, pero estamos un poquinho máis atrás. Eu creo que o camiño é ensinar cousas, tradicións, que non se vayan perdendo, que se vayan mantendo, pero está claro que o que non se vai facer é volver a 30 ou 40 anos atrás. A cantas xeracións bichos pasar ti, Xavier? Eu creo que familias enteiras foron as escolas. A min está me pasando unha cousa curiosa hoxe, que estou lle dando clases a nenos que eran xa alumnos, os pais xa foron alumnos meus. E iso que Xavier era un rapaz, E son esos, teño hoxe 36 anos. 1, 2, xa. Tacón, tacón, tacón. Como dixo Xavier, moitos destes nenos son fillos de antigos alumnos e como todo se pega, o amor polo baile e a facilidade para dominar unha coreografía tamén. Tacón, tacón, cruzos xuntos. Cantar cantigas, tocar a pandereta, practicar as cancións. Tacón, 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 cruzos xuntos. 1, 2, 3, volta enteira, punta a punta. Con mestres como a Xavi, como non van a estar atentos estes nenos? O mellor é que esta aprendizaxe mostran ao Día da Romería en Vilanova. Encántalles bailar aquí. Aquí os nenos pasan o bomba, entre outras cousas porque saben que despois do baile poden xogar cos compañeiros a divertirse da maneira máis natural que existe, o aire libre. Os xogos populares tradicionais son unha das actividades máis concorridas da festa. Participa xente de todas as idades. E vendo como pasan os rapaces, a verdad que dá gana de vir pro ano que ven e tirarlle a ra ou a chave. En fin, que xa sabemos que isto agora non se leva, pero un bo xogo sempre é divertido, ou non? Nós, cando enseñamos os xogos populares, sabemos que non podemos loitar contra os xogos que hai na actualidade, pero sí transmitirlle aos nosos nenos que existiu
e que pode todavía ser en certa medida utilizado, e debe ser utilizado, este tipo alternativo de xogos. Os rapaces que están en edad na adolescencia, os nenos que van e que viven e que o pasan ben, para nós eso é o noso objetivo. Entón, xuntámoslo todo. Temos os nenos que son o futuro, que recollen o testigo e que ven o que son as nosas tradicións postas ali en escena. E que entran en contacto con cousas que agora xa non se ven dicilo, tío, os artesanos, por exemplo. Antes os artesanos eran como, diría eu, a industria, non? O motor económico, pero tamén eran un pouco o salón de reunión, como decir, un local social, onde a xente ia e falaba e facía tertulias, non? E iso perdeuse. Mariló digo así con pena, iso perdeuse. Hoxe aquí, como todos os anos, se sabedes que este pobo celebra unha gran boda. Boda, Lucio ve, non? Boda. No medio de tanta troula imos parar a tomar unha tapiña, porque estamos de festa, non hai presa, e así ten que ser porque a tranquilidade é necesaria para tomar o viño que ten Avelino na súa bacería. Isto é unha bacería. É unha bacería, unha das tendas que antigamente vendían de todo, vendían pois desde, dixéramos, desde unha aspirina hasta unha agulla para coser un botón, que eran unhas zapatillas, hasta a tertulia do que é do pueblo, facíase aquí. Hai moitas formas de vender o viño e de facelo, non? Entón, sabelo catar, porque a mesma palabra dice taberneiro é unha persona que está especializada en viños. Este non, vivimos a vida, que é máis importante, non estamos aí oprimidos, dixéramos, a cabo do día despois de traballar toda unha semana e estar oprimidos. Non, temos que vivir a vida. Hombre, Borjalos é po taberneiro. Viña que vamos de cantar unha e tocar de outra. Borjalos cantan nos poleiros onde faga falta. Si, onde poden? Onde poden. Onde os dese. Pola ponte de San Xoán, 25 cegos van. Pola ponte de San Xoán, 25 cegos van. Cada cego ca súa vara, cada vara co seu gato. Cada can co seu gato, cada gato co seu rato. Cada rato ca súa espiga, cada espiga co seu rato. Ai, ai, Filomena, que fora como tú. Ai, ai, Filomena, que fora como tú. Llévatelo zapote, llévatelo no cu. Ai, ai, Filomena, que fora como tú. Ai, ai, Filomena, comiche los canchelos. Ai, ai, Filomena, comiche los canchelos. Comiche los canchelos, comiche los sin sal. Filomena dai alma e fixeronche mal. Bueno, cousa, que viñeron os Ramones e vos o que me parecedes é un par de... Perdona que che conteste. Ai, e mira como rin. Pero, Luis, esa última copla, a verdad non a entendí. Non entendeches, Benito, que ben fala o poeta e dixo que non os dous éramos par de bolboreta. Esta roupa pois moi cómoda como que non é, aínda que eu síntome moi orgullosa de levala. Eu levo a cesta para levar os queixos e as pitas que compre hoxe aquí na feira, que hoxe vedes que aquí hai unha feira moi boa ou non. Andamos poñendo respeto e controlando a xente. E vendo que se cumplen ca legalidade e que andan as galiñas como teñen que andar. Estamos aquí tratando de colaborar con esta festa e de facela pois medrar un pouco para que dar a conocer os produtos da zona e para dar a conocer pois a zona que é unha zona, a verdad, moi bonita. Estando nunha romaría ten delito non comer ao aire libre. O malo é que hoxe cadrou que chove, pero xa vedes, hai algúns aventureiros que se decidiron a comer aquí, e polo que se ve xa pasaron do postre. Tires agua aí, me cacho ti!
Para os que non viñeran tan equipados como para comer de campo, existen alternativas varias. O único requisito é que a materia prima sexa da terra. Bueno, da terra ou do mar, porque nas carpas dos pulpeiros non colle un alma. Normal, tendo en conta que estamos en Vilanova dos Infantes, provincia de Ourense, onde o pulpo é unha relixión como en toda a zona de interior. Porque xa sabedes que se di que o pulpo en Galicia saben o preparar mellor no interior que na costa. Será certo? Ali dedícanse máis ao marisco, non cuidan o pulpo. Enténdeme, teñeno como unha cousa de trapallada. E o pulpo non quere iso. Ali cuidan o marisco, ali... Tú vas onde olles a cualquera, onde vas? Vou a Vigo, que? Unha mariscada, non dice nadie vou ao pulpo. E se veñen a Ourense, onde vas? Vamos a comer o pulpo. Que quitades para vos? Xa con que vos quedades? Sentímonos afortunados en poder traballar nesto. Eu hoxe son o home máis feliz do mundo, porque para min isto é o soño ideal, poder facer aquilo co que máis disfruto. A satisfacción que para min produce ver, por exemplo, nas persoas maiores, eles pensan que están arrinconados, pensan que non son útiles para a xente, e senón que todo o contrario. Sobre todo, útil para a nosa terra. Manter a esencia do que somos, é dicir, que aquilo do que nos formamos parte, a nosa cultura, perviva a través do tempo, e se tú te empapaches e viviches a tua cultura, que esa cultura continúe. Todo isto que vedes, a romería en si mesma, forma parte dun soño compartido, o que iniciou Xocas, o mesmo que despois soñaron Xulio, Mariló e todos os compañentes do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, o mesmo que agora podemos compartir nós cada ano o día 17 de maio. E xa vedes, aquí nesta data celébrase algo máis co Día das Letras Galegas. Esta é unha festa que tamén celebra a alegría, a creatividade e o colorido, que tamén diso temos os galegos. Din que de poetas, de músicos e de tolos todos temos un pouco. Aquí debemos ter bastante, porque nos encantan estas cousas. De feito, cada vez son máis os que cada ano se achegan ata Vilanova para ver de novo o traballo dos artesáns, para bailar, cantar ou comer como facían os nosos avós. O único requisito é vir con gana de divertirse. Nós repetimos, seguro.